Cedeira volvió a ser protagonista un año más este verano gracias a sus fiestas patronales. Un gran ambiente volvió a inundar la villa entre los días 12 y 17 de agosto, ayudado en buena medida por las innumerables atracciones para todas las edades de las que disfrutaron miles de vecinos y turistas. Y no faltaron los puestos de venta de productos y objetos realizados artesanalmente. La buena temperatura y la ausencia de lluvia permitieron que las calles se llenasen de gente de todas las edades y que durante unas horas se olvidasen los problemas del día a día. Tras las primeras horas de fiesta, llegó, como en cualquier celebración que se precie, el momento del pregón, que en esta ocasión corrió a cargo del humorista gallego Isi, conocido por sus apariciones en la televisión de Galicia. A que me pareo a propia Rosa, tuvo a bien con 39 años, iba a hacer 40. Y decía yo, miña nai, por eso, con que yo tenía 18 años, 20 años, decía yo, miña nai, por eso, terme a mí con 39 años, arria, que poco sentido, y tenía jane de dar yo bolinillo con esa edad. Quedar preñado con casi 40 años. Y ahora tenía usted y dijo, carajo, estaba no millón. He acabado día 50, diré, todo lo peor, Hay que estar siempre, digo, a vida hay que ser positivos, estar, bueno, siempre en un millón. Y ahora, mi amigo Barroco, 93 años, decía, de ellos somos trapos. Pero la gente nunca puede ser bella, siempre hay que tener aquella alegría de vivir, aquella alegría de loitar. Si hay crisis, crisis eran los de nuestros antepasados. Yo recuerdo que tengo 40 años, yo tuve una, siempre digo, a mi generación, los dos 40, los tenemos 40 años, los 73, los 70 o 80, perdón, somos a mellor generación, baixo meu punto de vista, con todo o cariño por demais, porque nós tuvemos moita suerte, porque mira, eu recordo a miña nai e miña tía pasar moita fame, loitar moito por chegar a final de mes, por conseguir un cacho de pan que levar a boca. Miña nai, a biolóxica, ten 79 anos, e miña nai, díela, meniño, unha vez acórdome que non tiñamos un cacho de pan ni que levar a boca, e tiñamos un porco no cortello, que era da media, ser dun amo que tiña miña nera criada, mas miña tía, tiñamos un porco no cortello, e tiñamos aquel porco que berraba ali coa fame como berrabamos nós. E eu virei pa miña irmán, pa miña tía, e dixo que Celia, e murmurré a miña filla, e o porco ainda vai quedar pa outro. Pois miña nai colleu o porco, matou-no cun cuchillo, e dixo, e grandes a matar aquel porco, vivimos. Se non morríamos, e dixo, mira que grande era, que tiñamos o carro das vacas, e colgou un fumeiro nun pau do carro, dixo, mira que grande era o porco. O sea, era un ranchín, dixo, era meu que non levaba ni 60 centímetros o porco aquel. E nos, a la miña generación, que o digo sempre, tuvemos a suerte de que nin pasamos fame, nin tuvemos unha abundancia loca como teñen agora moitas veces, entendes? E tocounos unha generación, baixo o punto de vista, de traballar. Eu, mira, contaba hoxe con un amigo pola mañan, falando por teléfono, e eu, dicíame, el que moi traballador és, eu sou traballador porque eu recordo toda a miña vida e a miña infancia, eu presumo de ser dunha aldea, de Arca da Estrada, como vos decía antes, e presumo toda a miña vida de loitar e de traballar e de miña nai e miña tía dicirme meu mijiño, tenes que ir a axudarse a echar o millo que senón o vecino reixe de nós meu vecino, hai que axudar a mochilar vacas que senón reixe de nós hai que buscar unha pouca erva para vacas senón reixe de nós e total, ninguén se ría de nada pero para que non se ría, tú leaba a traballar claro, e dicirme e se nos axudas, habemos que comprar un parajo de chocolate que algún recordarán os que sabían na pastelería que eran os parajos onde que os hai hoxe que tiñan un pau de plástico polo medio e roía hasta o pau. Eu ruía e que ben me sabía aquel parajo de chocolate. E recordo ir no autobús que iba desde a miña casa. Hoxe faise desde a miña casa a estrada, faise 5 minutos. Daquela levaba 45 minutos. Ir á estrada eu parecía vir ao estrangeiro. Aquilo se me ha hecho unha frontera, non me declaro estrangeiro. Aquilo era outro mundo. Era, eu acordo ir no autobús sentado e detrás unha jaula que daba autobús que estraban con toxo. E eu miraba e iba sentado e vi os becerros. Os becerros iban no autobús dentro coa xente e debaixo había unha jaulas pos porcos. E era que me parei e decía os meus non vos poñas onda roda, que se me estresan. E os porcos de miña nai bajaban billete como aos outros pero iban pa casa en clase virnes. Porque ela compraba os porcos na feira e levamos pa casa pa criar pa tres porcos que matar. Que vivemos ao seda a labranza. E tal. E recordo esas anécdotas. E hoxe vexe a juventú e llamando, o sea, neste pregón mandei ese mensaje. E eso, que loite, que mirade pa vosos pais. O sea, facer por vida. Porque eu, o sea, sinteste orgulloso. Entes, dicir, pois estes cartillos janei no seu. Saleu outro día unha chica que saltou nun tema estes de política, nun meeting. E dicía, eu son tan orgulloso.
orgullosa cando lle podo poñer un plato de comida aos meus fillos. Eu igual, eu compro unha beija ou fajo algo, e mire a miña tía que foron tan pobres, e hoxe gracias a Deus, están de maravilla. E eu digo, levo a saber unha beija que comprei, ou levo a saber algo, e tal, eu son tan orgulloso, e digo, comprei neu, mamá Rosa, comprei neu. E ela, ai, que beija, vou comprar, xa, Dios, mira, quinta da pataca, xa, quinta millo. E eu xa, que te digo, miña tía ten 87 anos, e miña nai 79. E queredes creer que con eses anos, miña tinda conduzo cuá. Tiño unha moto desas de 4 rodas e ela ven co mijo alto do monte, mi nai no remolque co sombreiro e di miña tía a jarrarse que vou meter velocidade. O cuá que é unha TV 450 canta al demonio e miña nai empeza a acelerar, miña tía a acelerar e empeza o sombreiro para arriba, a baraza a apretar e ela vai sin oxígeno para ir a salud aos veciños. El orbeciño no pierde detalle, porque le dije, a mí no me ajustó cuenta, me chéjame con mi vida sola. Oye, ¿sabes quién está embarazada y no sabe nada? ¿Quién? Se abre un poco, da la vuelta que pasa a cabeza de los artistas. Ella mete bien, tiene que saber todo. Pero bueno, digo siempre, la juventud. Entonces, que sé que hoy, gracias a Dios, que decimos crisis. Crisis, yo creo que eran aquellas crisis que había antes, de no tener un cachepán que lavar la boca. Pero que lo hice para sentirse orgullosos, que, entonces, que en la vida, o sea, de un poco, como tienes que hacer en Cedeira, que yo vine ahora por ahí, e vou dicir aquí unha cousa e lo prometo, Se alguén quere cambiar unha veixa daqui por unha dala da estrada, yo doi el doble de terreno na estrada, E se me aplauso un pouco, damos o triple, edificable. Que vistas, Dios mío, baixando por aí abaixo. Estamos en pleno mes de agosto e tendes verde, o sea, todo verde. Iso é un lujo. Eu estou na época en Mallorca e tal, e todo queimado ali, 40 grados de día, 40 de noite. É sudar, e dicía eu, ai, Dios mío, eu parecía unha vella detrás da cociña de ferro. Eu ali dicía, amigo, o corpo só me pide descanso, alimento e mando da televisión. Un calor, aquí que ven un día de calor, a noite refresca, abres unha ventana e xa corre unha brisa. É unha pasada, eu estaba aquí, toda esa serra que tens para ali arriba, esa serra a de Capelana, iso é espectacular. Cajora, vou botar aquí unha pedrada, as autoridades. Quen cortou os pinos? Dixo unha veciña pola calle, ixi, prejunta, de verdad, prejón, que han cortado os pinos onde calentan os cartos. E yo, pero plantaron outra vez. Dixo, sí, plantaron. Xo, loxo, non lle vergo. Se plantaron outra vez, loxo, hai que repoñer os cartos e me estaría segado. Pero, mira, que, o sea, está aquí, que me está oindo, o alcalde vos, o sea, que estaba, estuve falando aquí con el que non coñecía personalmente, pareceu maravilloso, por que? Porque fai con ingusta de conservar as cousas antigas. Está dicindo, ixi, aquí conservamos todo, esta mesa, estes cuadros, as cousas, intentamos conservar todo. Ese é bonitísimo, eu recordo na miña aldea, que moitísima xente tirou cousas que había, bella, as camas, eu recordo, as camas de castaño, moitísimas, fendéndoas en algunhas casas coa machada, para encender o lume, e decían, non, compramos unhas moi boas desta fornica, son moi fáciles de limpiar, límbese moi ben, pero ao dormir coa humedade aí en Galicia, que lo despejaba todo. E as de castaño eran eternas, eu que non de castaño, eu a miña casa moi antigua, eu conservei todo. Eu digo sempre, xa non tal, e ás veces, non sei se vos pasa, quero facer limpieza na casa, e digo, bueno, vou limpiar que hai moita mierda, hai que tirar mirada as cousas. Ao final non tiro nada, cambio todo de sitio, pero tirar non se tira nada. Xa me di a miña familia, vas tirar ou vas cambiar de sitio? Bueno, non sei como fazer, mira, a limpieza que sempre tal. Decirvos que estuve en unha zona, que tens aí tamén, San Andrés de Teixido, hoy. Eso dijo lo de corazón, que digo refrán, o que non vai de morto vai de vivo. ¿Quién inventó eso? ¿Qué negocio vos tendes, Dios mío, qué listeza? Porque con medo que no dice de morto vai de vivo, ali hai que ir a turismo por forza. E herba de enamorar. Oye, eu vinco herba de enamorar, pois xerai non hai can que me cheire, chico. Xe eu fero esta herba, a mí me funciona. Que me emprende, que eu me espetei na medra como demo. Prendeu-me de maravilla, erva de laboral. Pero que bonito, os acantilados todos que tenes por aí. O sea, tenes aquí, de verdad, unha riqueza preciosa. Un pó maravilloso, ahora estades en festas, ainda que decían os alcaldes tal, que hai crisis, claro que hai crisis. Pero mira, ir esterricándose junte a manga. O sea, ir, eu educarme sempre, dicime, meu vigiño, se te metes en obras, e a obra vale 20.000 euros, intenta ter 40.000, que despois xa te veño fandando, xa non che dá. É verdad, o sea, ir repartindo, o sea, que sempre, mira, non é máis feliz o que dicimos sempre, non é máis feliz o que máis ten, senón o que menos necesita. Eu, ás veces, coña miña de reprozadora, vou pa abeja trillar nas silvas co disco, ese de dúas puntas baixa, eu trillaría o paso pipa. E a miña felicidade, e ás veces dima xente, pero non é feliz, cando vas, discoteca, eu que menos quero é barullo, xa que dir, non, ó, eu, como digo sempre, cada un que lle faga feliz, lle mate daña a nadie, levarse ben co veciño do lado. Eu xa dou aquí unha clase teórica que xa me temendo,
Le va a ser por qué, porque yo puedo botar la mano. Yo tengo dos, un dron, leo-me de maravilla. Tenía vecina que me te han asoballado con la lechuja por arriba del hambre, la botación de lechuga. Que yo lo puedo tomar, pues chiquilla, que todo de lechuga. Tengo, o sea, sargento de porcos vietnamitas, lo regalo. Rejalarme una pareja, tengo nombre. Eso, pai, no me haría vaca, rico los viejos. Ay, qué porquería tengo la casa de porcos vietnamitas. ¿Crees que tengo una carballera muy grande? Se ven a una carballera, van al alto de monte y vuelven todos los días. Tengo una inteligencia, como dirá, qué inteligencia, chiquillo. Vamos a contarse para rematar, que me pide una señora antes cuando vine para aquí. O da miña familia, porque eu sei que non vedes aquí, eu gusto de falar sempre do vosso povo, porque eu xe sinto-me aquí como na miña casa, entendes? E invitarme hoxe a estar aquí é como meter, eu te digo sempre, unha canchave na porta da cociña e che din, e se pasa esta cociña? Porque claro, eu a vos moitos viro, entendes, e para mí o 99% sois caras desconocidas. E eu, por ter a sorte de traballar nun medio como é televisión, eu sei que vou pola calle e a veces venme, danme cada bofetón que se mete medo. Porque dime, ¡ay, qué tías como a mí me cajo las paredes que te marino, que te quería arcar un seito tanto a mí! Y yo digo, yo señora, pero usted no lo conozco. Entonces, que te venga así muy, muy cercana, yo deciros que para mí un orgullo estaros aquí en vos un poco, ¿entendés? Y verme tan cercana a vos, yo sé que, o sea, o dar festas, si ya no os explico nada, pues sé que sabéis todo que hay, las orquestas que hay, las festas, botar una pieza con parienta, ¿eh? Hay que botar una pieza, como dice mi vecina Manolo, y te lo voy a llevar al coche, Manolo. E lle un pouco coche, non sei, pero chegar a casa para esto ben ou non. Cuidado. E eu estas festas non vos digo nada, mas sei que xa sabedes todo, que tens unhas festas maravillosas durante os 5 días. Pero diremos unha cousa, eu sei que cando vedes unha persona na televisión que vos gusta como a mi gusta a mí, eu, ojo, sei, a gente non interesa que faja así que tapos oídos, Pero interesa vos tamén saber, pero estía como na televisión, eu son igual. O sea, como dicía miña nai, gen e figura hasta a sepultura. E é certo, cando contas tres nais, hai moita xente que sabe a miña historia. Eu conto e presumo deso porque eu teño a nai biológica, que é a miña nai Rosa, que xa vive, que ten 79 anos. Despois teño unha tía que me criou, que tamén é solteira, e xa que vai a misa religiosa, beata, e li miña nai, con un que vai a misa e pida por todos, xa chexa ben. Imos ir todos perder o tempo, eu faco outra cousa na casa. E miña tía esa que é moi religiosa, tal, esto es tiña a adotiva, que xa morreu, xa vai, xa ora en enero, 6 anos, e morreu moi ben, porque morreu de velliña con 93 anos. É feliz. Decíame, mi niño, morro moi feliz, porque morro de bella con 93 anos, morro que acabo, que estou gastadinha, que xa, o sea, o corpo xa non me dá máis, e decíame, e o corpo pídeme descanso eterno. E dice, homen, que non me dixo eso, que xa haces unha chá, que muller, eu animando, pero vi, o sea, perfectamente que se acababa. Como un xoquete, decíale, como un xoquete que se acaban as pilas. Entón, eu digo sempre, oi, que suerte, a nai que me pareu, a nai que me criou, e a nai que me adotou. E tengo tres madres, fillo de solteira e meu pai néjame. E soy cajadito e cuspido, oi. E castigou no Dios, quedou solteiro. Quedou solteiro en aldea, no hai tanto cheiro, tal e un pobre. E xeo, mira que burro foi, agora estaba co hijo, co diña, e estaba advertido. Estaba advertido. Pero fíjavos, o que é a vida, o que é a vida, el moceou con miña nai, e miña nai, bueno, tiña meu irmán, que tinha 13 anos, pero el moceou con el un ano e pico, miña nai iba a traballar de criada a casa desta muller, que foi como que era maestra, e fíjate o que é a vida. Miña nai biolóxica era a máis pobre da aldea e miña nai adoptiva era unha das máis ricas da aldea porque era xente estudiada, unha casa boa e tal. E fíjate, meu pai moceou con miña nai, o que dormía embarazada, asustouse. E a nai del, e a nai del, isto conto con toda a humildade do mundo, dixo, o meu fillo, tempo de casarse con unha miserable pobre, halle de sobrar. E hoxe a miserable pobre ten dous fillos que adoramos, que temos nun pedestal, e ele está aí solo. A vida nunca deixeres a nadie, nin polo que teña, nin por nada. Simplemente quererse, levarse ben, loitar. Hoxe día, se non tal, non se aguanta nada. Cada un por seu lado, levarse ben a mijos e na máis. O sea, a vida cambiou moitísimo, cambiaron as formas de pensar. Eu digo sempre, indo dixen cando ganei o programa este que me emocionei moito, no clan dos impostores, que por certo tamén funda o funda apañar percebes, oi, vou pedir un aplauso para os percebeiros de Cedeira, por Dios, que tens aquí os percebeiros aí, que bárbaro. É como arriesgan a vida, como arriesgan a vida os percebeiros, porque eu fun na zona de Baiona tamén a pillar percebes, que despois unha das compañeras que veu comigo a aprenderme no clan dos impostores a como se pillaban, morreu, morto unha ola de mar que levou, e unha pasada. Eu, o sea, vendo esa profesión, se vendo todo, daste conta na vida que dís, Dios mío, que suerte, que suerte. Bueno, non me quero enrollar, porque estou dunha cousa para outra, dunha para outra, decirvos simplemente que a vida, que arribades con todo o cariño do mundo, que tens algunhas festas pa diante, se vos levades mal con alguén, faladelle. Ou como día Pantoja, dientes.
Pero ríndete, levarse bien, porque mira, a veces enfadamos por cada tontería y dices, tía, ¿pa' qué? ¿Eh, pa' qué? Se va dos días que va. Era un hombre con todos los vecinos. Con decirvos que meu pai que me neja e hasta os saludo. Y el otro día en la misa me dio la paz.